Buenas, buenas. Mirade, hoxe, mentras descansaba un pouco despois de comer, quedaba aquí reflexionando e tiña ganas de ensinarvos isto. A ver se sodes capaces de ver este pau completamente furado polos dous lados que se une. Bueno, pois isto, xunto con estes outros, son os restos de unha maceira. Estiven vendo pois unha plantación de froiteiras, maceiras sobre todo, na que a maioría deles estaban furados así. É moi común, hai un pequeno vechiño que vulgarmente ou comunmente é coñecido como o taladro e que orada a parte interior das ramas, acabando, pois eso, como están aquí, por secar as árbores. É super importante, agora que estamos xa a piques de comezar a campaña da poda, fixarnos moito cando podamos que non teñamos este típico vermiño. Cando esteamos en campaña de poda, deberemos fixarnos que as nosas ramas non estén furadas como estas e, se están, facerlle un tratamento ou truquiño que vos dou dende aquí da peneira, o spray glaciar, que xa vos teño enseñado en algún outro vídeo, funciona xenial, porque aplicámoslo ca cánula aquí e baixa o frío polo árbol ata conxelar ese verme que está dentro do árbol. Se tes problemas coas túas froiteiras como estas, aquí na peneira habemos de ter a solución para elas.